Segunda xornada de folga do sector do metal na provincia da Coruña. Os traballadores cortaron a primeiras horas do día o acceso na Navantia Ferrol. E esa protesta complicou moito o tráfico. Alejandro. Sí, aquí en Santiago as protestas comezaron xa pola mañá con piquetes que percorreron o polígono do Tambre e que incluso chegaron a comprometer a circulación a primeira hora desta xornada. Tamén percorreron as rúas de Compostela nunha manifestación con remate no Parque da Alameda. Piden o desbloqueo da negociación dun novo convenio laboral con melloras salariais, melloras laborais e tamén melloras en materia de prevención de riscos. Din os sindicatos que se a patronal non presenta unha proposta acorde coas súas peticións, continuarán as protestas. De feito, mañá está convocado un novo día de folga aquí na provincia da Coruña. Os traballadores do metal intensifican as súas protestas. Estas imaxes son no polígono do Tambre en Santiago. Houbo piquetes á entrada das empresas e cortes no tráfico. Non hai prácticamente nadie traballando. Está el 90% parado, todos los polígonos cerrados. Sen actividade tamén nun dos puntos claves desta folga, Navantia en Ferrol. A verdade é que o seguimento que estamos a ter aquí dentro é de parálise absoluta da produción, tanto na plantilla principal como na industria auxiliar. ¡Solución! Uns 18.000 traballadores estaban chamados a este paro. O objetivo non é estar na rúa, pero ante a falta de voluntade da propia patronal non nos deixa outro camiño. Queren melloras salariais na seguridade e reducir a xornada laboral. Un convenio cunhas melloras reais e sustanciais. Acusan a patronal de bloquear a negociación do convenio. Que se senta a negociar de unha vez por todas. Mañá volverán parar e preparan novos paros para xuño.